Este domingo 9 de xuño temos eleccións europeas. Sei que pode parecer que as decisións que se toman en Bruselas quedan lonxe, pero que alí se decide afecta directamente as nosas vidas, o noso traballo, o noso futuro individual e colectivo. Por iso é tan importante votar e facelo para que os galegos e as galegas teñamos unha voz propia, forte e libre que nos defenda en Bruselas. A voz do BNG da man de Ana Miranda. Porque o BNG é o equipo da casa, é o que vai defender as cores de Galiza, desde a razón e desde o corazón. Nestes anos, traballamos incansablemente no Parlamento Europeo levando cada problema, cada demanda da sociedade galega. A nosa pesca, a industria, o agro, os dereitos sociais. Todo chegou a Europa da nosa man. Co BNG, Galiza ten voz propia e, ao mesmo tempo, defendemos todas as causas xustas da humanidade, porque queremos unha Galiza viva nunha Europa decente, que aposte pola paz e pola xustiza social. Coller a papeleta do BNG e darlle voz a Galiza, e parar a macrocelulosa de Altri, e defender o dereito a vivir e traballar no noso país sen emigrar, é dicir, paremos o xenocidio contra o pobo palestino. Por todo isto, pedímosche que collas a papeleta do BNG, con alegría, con esperanza, con orgullo, porque somos o equipo da casa, somos a túa voz en Europa, a voz de Galiza en Europa, e a voz de todas as que queredes unha Europa mellor, a Europa dos povos e a Europa da paz. Este domingo, vota BNG!